Risadas e tristezas, máis palpites que certezas. Eles pensam é ilusão, até vão a Miña nai non me deixa cantar, Miña nai non me deixa cantar, porque di que non me pode axudar, porque di que vou morrer da fame. Miña nai non. Un, dos, y un, dos, tres, sí. A chamada burbulla dos festivais de verán continúa a crecer sen visos de parar polo momento. É certo que nos últimos anos desapareceron eventos, sí, mais cada ano tamén naceron outros. O calendario semella non ter fin e a proliferación de novas citas non dá tregua, mesmo nun contexto no que o discurso sobre a saturación comeza a abrirse paso tamén no propio sector. Un dos últimos festivais en anunciarse é o Galicia Fest, previsto para os días 29 e 30 de agosto no Peirao des Transatlánticos de Vigo, coa promoción directa da Xunta da Diputación de Pontevedra. A tendencia é clara, o número de eventos nun mingua, mantense en máximos. Mais en canto os festivais se multiplican, tamén o fan os seus prezos. A entrada de día en moitos destes eventos achégase ao que antes podía custar un evento completo, en canto os abonos por dúas ou tres xornadas rozan ou superan con facilidade os 150 euros. Cifras que hai anos resultarían impensáveis para o público estatal. A escalada de prezos é evidente e responde a unha dinámica que tamén golpea aos propios organizadores, que afrontan custos de produción cada vez máis elevados. Segundo o último European Festival Survey, publicado pola revista especializada IKE e a Asociación Europe, 67% dos máis de 220 festivais consultados en Europa, maioritariamente eventos con máis de 10 anos e de varios días de duración, identifican o aumento nos custos de produción como seu principal desafío para este 2025. En segundo lugar, 55% dos organizadores sinala as dificultades para contratar artistas e un 40% menciona como terceiro desafío a venda de entradas e a asistencia do público. A pesar das dificultades, a fidelidade do público mantense, segundo unha enquisa paralela feita a máis de 7.000 asistentes, digamos que até un 54% destaca a presenza dos cabezas de cartaz como razón principal. A satisfacción, polo tanto, non depende necesariamente do gasto máis elevado, e esa marxe de manobra está a ser aproveitada para algúns eventos á hora de se reformularen cun enfoque máis sostíbel, máis local e cun maior equilibrio de xéneros no cartaz. Todo non se resolve cun axuste na programación. O crecemento constante do sector tamén atraeu movementos financeiros de grande escala. En 2023, o fondo de investimento KKR, vinculado a intereses pro-israelís e á industria armamentística, adquiriu máis de 80 festivais en todo o mundo, algo que non pasou desapercibido. Entre eles, moitos de referencia no Estado español como o Sonar, o Viña Rock, o FIP e o Arenal Sound. Tamén controla parcialmente festivais galegos como o Resurrection Fest e o Son do Camiño. Nas últimas semanas, decenas de artistas anunciaron a cancelación das súas actuacións en festivais como Sonar, en sinal de boicot por a implicación do fondo nos ataques contra a poboación palestina. A resposta social comeza a cuestionar non só os precios ou os cartéis, senón tamén a propiedade destes espazos culturais. A entrada de fondos do investimento de perfil especulativo traslada o control do sector a mans alleas ao territorio e á música. A cuestión é se estes boicots e sinais de alarma terán forza de abondo para mudar unha tendencia que continúa acelerándose, porque por moitas cancelacións que se anuncien, Por moitas dificultades que se identifiquen, a burbulla dos festivais polo de agora continúa sen estoupar. Isto é o que escribía Mauro Borrozás 11 de xuño de 2025 para Nós Diario baixo o título A eterna burbulla dos festivais. Hola, hola, como estades? Eu son Germán Estévez, xa sabedes, o Germán á portuguesa, e aquí estades nunha nova edición do voso Galiportus, esta xanela galaico-portuguesa, achegando realidades dun e do outro lado do Miño. Aquí estamos, en Radio Allariz, no 107.2 de FM, con Carlos nos mandos técnicos, e como sempre nas plataformas en calquera parte do mundo, cando nos queirades ouvir. Benvidos. E benvidas. Hoxe, como vedes, toca verán, toca falar de festivais, de problemáticas derivadas dos festivais e tamén toca disfrutar de boa música con grupos moi festeiros. Eu creo que vai ser un programa que vos vai encantar. E aquí estamos xa, e aquí nos están esperando xa, temos dous convidados fantásticos para falarmos de festivais de música, de festas a un e outro lado do Miño. Temos a dous componentes moi interesantes. Do lado galego, Aitor García, cantante e teclista de Mecánica Rolling Band. Moi boas, Aitor. Moi boas, que tal? Benvido, benvido tamén desde... Claro. Sí, donde andas, Aitor? Pois eu vivo en Ames, ao ladiño da capital de Santiago. Moi ben, e do lado portugués temos a Francisco Amorín, guitarrista dos Compañía Algazarra. Boas, Francisco, onde estás? Olá, bom dia. Estou aqui em Sintra, Fontanelas. Moi ben, aí pertiño de Lisboa. Sim, perto. Maravilla, temos a dous grupos que gustan moito, que fan moita festa, os Mecánica, os Compañía Algazarra, que teñen a sorte de ter actuado a un e outro lado do Miño. Comezo por ti. Aitor, contanos un pouco, para a xente que non vos coñeza, quen son os Mecánica, quen forma o grupo, de onde sodes, cal é un pouquiño a vosa historia. Bueno, nada, nós somos un grupo de aquí con base en Negreira, moi perto da capital de Santiago de Compostela, un grupo de reciente formación. Comenzamos dende o 2017 cun proxecto que, bueno, xa viña rodado de outro anteproxecto, pero sí con unhas ideas claras e con un estilo definido, con música ska, rock, reggae, drum and bass, un pouco unha mistura de todos os estilos que sempre nos gustaron a todos nós. Así foi a banda, así nos está indo. De momento non temos ningunha queixa porque temos un montón de bolos, xiramos por todos lados, estivemos por aí polo estado, imos a Portugal tamén de vez en cando. O repertorio que tocamos é casi en exclusivo en galego, por non dicir que tamén facemos algunha en portugués, en outras linguas. E nada, aquí estamos, a verdad, pois moi contentos de coñecer aquí os irmáns da Compañía. Moi ben, e a iso vamos, ao lado da Compañía. Contanos, Francisco, para quen non vos coñeza, que cada vez son menos, quen deste lado tamén, do lado da raia de arriba, quen son os Compañía, cando vos formades? Penso que xa tendes algún ano máis que a Mecánica, non? Xa levades ben anos aí nos escenarios. Sim, estamos ainda a fazer a celebração dos 20 anos de carreira. Companhia Algazarra é uma banda de festa também, mistura vários estilos dentro da música do mundo, desde o ska, passando pelo rock e o reggae também, assim, música dentro da onda. E já fomos várias vezes à Galiza, é sempre um prazer enorme tocar para os nossos irmãos galegos, sabem bem fazer a festa. Agora falamos de cal é a mellor festa dos dous lados. Aitor, despois destes 8 anos, un pouco como é a evolución da vosa banda, cales son as modificacións a nivel musical, Que ides vendo pouco a pouco, metes a pandemia aí polo medio tamén, como tendes que ir un pouco reinventándovos. Cóntame como chegades ao momento actual, a este 2025. Pois mira, nós comezamos facendo, somos principalmente un grupo que tocamos en rúa. Tamén facemos palcos, máis escenarios, mais a gran maioría dos bolos son todos en rúa, en concellos medianos, pequenos, en festas, polas vilas, polas aldeas, a donde nos chamen. Vamos aos festivales tamén, somos todo terreno. Entón, claro, a cousa de tocar na rúa é que levamos todos os instrumentos amplificados, a batería amplificada, baixo, guitarra, metales, dous saxos, trombón, keitar. Entón, claro, é como un concepto de charanga que foi o anteproxecto que tivemos nós, pero un pouco pois dándolle unha voltiña, non? Unha charanga 2.0 ou incluso electrocharanga, como chaman por aí polo interior do Estado español, que chaman pois eso un concepto diferente. Realmente, claro, bueno, nós xa nos alonxamos un pouco dese concepto inicial porque xa compoñemos os nosos temas, todos os temas son cantados, a diferencia das charangas que non suele haber voz. Entón, bueno, así fomos construxendo este proxecto. Despois colleunos a pandemia polo medio, pero bueno, pois seguimos vivos aquí todo o mundo e seguimos facendo cancións e disfrutando das festas. Cada vez temos máis audiencias, unha media de pois entre 70 e 80 bolos por ano, que non está nada mal, super contentos. A gran maioría de nós pois pode vivir prácticamente desto. Entón, bueno, é unha sorte, sabes, a verdad que poder vivir do que che gusta, pois é unha maravilla. Entón, bueno, nós intentamos seguir traballando todo o posible para poder seguir disfrutando desta vida, que é a que nos mola. Claro, Aitor, comentas o tema da charanga, da electrocharanga, pensas que aí con todo orgullo comentas, non? Esa maneira tamén de meterlle a voz, pensas que ás veces tamén a palabra charanga pode usarse dunha maneira despectiva? Sí, a ver, sempre a palabra charanga xa é como utilizada, ten un doble sentido que é como un pouco de menosprecio, no? Decir, isto é un país de charanga, por exemplo, sabes? É como que algo que non está feito con amor ou que non ten moito traballo, que é así un pouco todo andar por casa. Sí, pero bueno, xa levamos convivindo con este concepto un montón de anos, eu creo que xa pasamos ese concepto, sabes? A xente nos identifica, a charanga, sabes? Como en plan, wow, sabes? Entón, por nós, en plan, danos igual como nos chama a xente, chamádenos como queirades, a nós debemos tirar. O caso é que nos chamedes por teléfono para contratarnos. Eso es, exactamente. Sí, sin problema. O concepto de charanga xa estamos pasados. Para nós mesmos non somos o sea, non creemos que sexamos unha charanga, porque hai un montón de charangas que non son o que somos nós, sabes? Entón, eu creo que a palabra charanga sí que se basa máis neles que en nós, pero a xente identifica tamén como por andar, por tocar na rúa, sabes? Unha vez que ves un grupo de rúa, e se move, porque tamén facemos pasarrúas, xa din, charanga, pero sin máis problema. Cantos sodes, Aitor? Somos 8 ou 7, depende un pouco así dos días, 7 ou 8, de máis un técnico que levamos, un técnico de son, iluminación e tal. E vou con Francisco, do que o teño aí moi calado. Cantos sodes aí na Cumpania? Contanos un pouco estes 20 anos, como foi evoluindo aí os Cumpania, como o proxecto inicial pois foi dando pasos, como chegamos ao momento actual este 2025, quen compón a Compañía Algazarra, como se move a Cumpania por Portugal e por fora. Contanos un pouquiño do proxecto, Francisco. Nós também começamos como charanga, dizemos, a tocar na rua. Aqui em Portugal é fanfarra, não é? É o termo mais utilizado, que também tem um pouco essa conotação de, pronto, só beber e É un tema, é unha palabra un pouco balcánica, non? O tema da fanfarria, non? Ven aí de. Sim, também. Também acho que é uma palavra que abrange uma grande zona, uma grande demografia. E começámos assim também a tocar na rua, com músicas também do leste, e assim com os sopros, etc. E hoje em dia fazemos também ainda atuações assim em rua, pasacalles e casamentos e todo o tipo de coisas, onde somos oito e temos mais músicos e agora principalmente fazemos atuações em palco onde somos seis, mais os técnicos. E é isso, tem sido um percurso com muitas variações, já muitos músicos passaram pela banda, hoje em dia estamos um pouco mais fixos e Sodes cantos, Francisco? Desculpa? Dixécheme que erades cantos? Cuánta xente compón a banda? Ah, no palco seis e na rua oito ou nove. 8 ou 9. Precisamos sempre reforços para a rua. Nós ainda não temos esse sistema eletrocharanga que vou sugerir aos meus colegas, que eles, os mecânica, fazem muito bem mesmo, que eu já vi e aquilo funciona perfeito. Aqui em Portugal as estradas são um pouco piores, acho eu, então esses carros têm muitos obstáculos aqui em Portugal. Mas o sistema é incrível. Aqui em Portugal não há muita gente a adotar esses sistemas, que é uma coisa a explorar aqui. Que te parece? Os mecânica têm que vir mais para aqui, sem dúvida. Sí. Aitor, hai que preparar aí un combo aí cos compañía, eh? Eso estaba pensando agora xusto. Exato. Mira unha cousa, Aitor, como vos acolle o público, cal é o feedback, cales son as reaccións que vos dan despois destes anos? Comentas que podedes moitos de vos vivir disto, e tamén como é a cuestión no verán, é dicir, entendo eu que nestes meses ven o traballo máis forte do ano, non? Sí, a ver, agora no verán, bueno, dende xuño a setembro é a parte máis delicada. Os que teñen outros traballos, pois teñen un pouco que, bueno, que intentar acoplar ou adaptarse un pouco ao tipo de traballo que hai. Eu, por exemplo, eu son mestre, eu no verán xa non traballo, entón pa min o sea, acabo todo o curso escolar e despois xa empezo todo a tocar e despois xa retomo outra vez o curso. Eu en ese sentido non teño problema. Que pasa? Despois os outros, pois bueno, moitas veces chegan ao traballo igual algún sin dormir, porque imos lonxísimo, chegamos ás tantas da mañán, bueno, é delicado e complicado. Outros xa intentan coller vacacións nos períodos nos que, sobre todo agosto, que hai, pois por exemplo, este agosto que temos 18 datas, pois un pouco mover e xogar un pouco niso. Non sei que outra cousa me preguntabas. Sobre o público, un pouco cal é o feedback que vos dá. Pois a verdad que últimamente, bueno, xa levamos así 2, 3 anos que a xente responde moi ben. Non temos problema. Ao principio sí que resultaba un pouco máis chocante porque, bueno, cando presentas estilos musicais non sitios que non están acostumbrados a escoitalos, sempre son un pouco máis reacios. Pero ao final intentamos adaptar un pouco o show tamén aos sitios onde vayas, entón un pouco xogar nese limbo, no? Ti vas a facer o teu, pero podes adaptalo e moldealo un pouco o público que teñas, non? Imagínate pois que tes un público moi novo, pois sabes que igual podes facer Unhas cousas que un público máis maior igual non o permite, non? Ou que non está entendendo moi ben esos xogos con eles, ni esa conexión, pero en principio sí que sempre, sempre, sempre intentamos interactuar dende o primeiro momento con eles para xa enganchalos e xa disfrutar todos, sí, en comunión, ¿no? E estar aí en conexión. Francisco, polo voso lado, como é a acollida do público? Como é tamén esa explosión de traballo agora no verán? Contanos tamén se podedes, como comenta Mecánica, se podedes viver prácticamente do voso traballo aí co grupo. É, a vida do músico não é fácil, como estava a dizer o meu colega, noites sem dormir, muitos quilómetros, a sazonalidade também, não é? Então, só o verão é forte, o inverno é fraco. Não, portanto, nos nossos músicos temos músicos que tocam com outros projetos, ou que dão aulas de música, ou que participam em outro tipo de atividades, principalmente durante o inverno, às vezes é preciso fazer outras coisas, ou gravações em estúdio, etc. Mas faz parte e todos gostam desta vida, é dura, mas vale a pena. E em relação ao público, nós temos tido boa reação. Também, como as Mecânicas dizem, é preciso adaptar muitas vezes. Há públicos mais difíceis, mais fáceis. Para nós, a Galiza costuma ser um público mais fácil para nós, tem muita gente aí sempre pronta para a festa, muita malta jovem na Galiza, mas é isso, muitas vezes temos que adaptar para outro tipo de públicos. Nós também, como fazemos muitos casamentos e todo o tipo de festas malucas, às vezes é preciso tocar uma balada, um tema que as pessoas conhecem, é preciso chegar lá de alguma forma, é preciso ter essa ginástica e tocando muitos anos juntos acaba por já haver uma cumplicidade e uma linguagem que facilita isso e já alguém vê, olha, está ali aquela pessoa, este tema vai funcionar, vamos tentar por aqui, bora. E é assim, faz parte dessa estratégia no momento de ir jogando e ir brincando com o ambiente e como as coisas estão a acontecer. Claro. Falábamos un pouco na intro dese boom dos festivais, non? Dos últimos anos, evidentemente non só des grupos de macrofestivais, e non é precisamente o voso entorno, entendo eu, acabar no Son de Camiño nin no Viña Rock, mais eso non vos fai nin millores nin peores. O que quero dicir é que como vedes este boom de festivais, estas 18 datas que comentaba pois Aitor no verán, esta parece que urxencia que temos nos últimos 3, 4 anos despois da pandemia por viver a presa e por estar en todos os festivais posibles. Como o vedes? Pensades que pode haber tamén ese boom, esa burbulla pode reventar, Aitor? Pois, o sea, eu realmente sí que notamos despois da pandemia unha prisa, unhas ganas por festa, pero unha vez que pasou ese ano posterior á pandemia, penso que para nós sigue sendo o habitual, o normal, sabes? De feito, a ver, este ano, estas 18 datas, refírome sempre, casi sempre as temos en agosto, se non son 18, son 15, 16, por aí anda a cousa, sempre. Que pasa? O que sí que se nota, por exemplo, aquí en Galicia, é que hai unha concentración de festas no fin de semana. Entón, antes as festas as tiñamos máis espaciadas durante a semana, en plan martes, mércores, venres, xoves, tal, e agora se concéntrase todo no fin de semana, venres, sábado temos dúas, ou domingo outras dúas, e cousas así, sabes? E eso realmente é un problema, porque ao final, claro, hai máis xente na festa, pero se permiten facer menos festas e todo o mundo intenta, claro, que haxa moita xente nese fin de semana. Eu penso que é un completo error, pero bueno, entendo tamén pois as comisións de festas que ao final están sustentadas por traballadores por Xente que vive nas aldeas e que ten outros traballos e que realmente supón para eles un coste moi, moi, moi grande facer unha festa entre semana. Entón, para que salga ben, como saben que no fin de semana van a ter millor resposta, pois agrupan todo o fin de semana. E, bueno, hasta aquí podo ler un pouco da nosa situación, un pouco do que nos está afectando ahora. Eu, de festivales, un pouco che podo falar, a non ser, bueno, evidentemente o que xa todos coñecemos, co que está pasando con KKR, os grandes festivales que cada vez intentas ir a eso e parece sempre o mismo cartaz nos grandes festivales, sempre salen os mismos nomes nos mismos festivales e ao final te das conta de que son a xente que organiza, son os mismos tamén. Polo tanto, que pasa? Eso que está rompendo é unha variedad e é unha pena, verdad? Porque hai moitísimos grupos descoñecidos que non van a poder ter opción de tocar ou de chegar a gran público e é unha pena, verdad? Esto eu creo que está matando a música, verdad? Francisco, como ves tú a cousa? Portugal é país de grandísimos festivais, de festivais por todo o litoral, polo interior, festivais que son referencia a nivel Europa. Lisboa pois está aí sempre como tamén grande referencia. Como ves a cuestión dos macrofestivais? Como ves a cuestión das vosas festas, do público, dese boom de querer estar en todas as partes, de estar no directo, na música en directo, sobre todo? Sim, eu acho que nós vemos aqui em Portugal também a acontecer muito isso. Antes da pandemia havia mais festivais pequenos, mais alternativos um pouco, e depois da pandemia houve um grande boom, muitos pedidos de eventos, de festas, e agora estamos a sentir que está-se a centralizar um pouco, todos os festivais estão todos a ficar maiores, mais comerciais também. Sempre os mesmos nomes, é verdade, e menos uma onda alternativa. Nós estamos a sentir que aqui em Portugal a cultura está a ficar assim um bocado mainstream, digamos. Muito. E por acaso na Galiza sentimos, ou em Espanha em geral, sentimos que tem cultura alternativa, música do mundo, digamos, as coisas mais diferentes, continua mais descentralizado e tem muita força essa onda da música da alternativa, digamos, que tem muita força na Galiza, em Espanha. Em Portugal, cada vez menos. Está mais difícil com festivais pequenos, auto-organizados, etc., conseguirem competir com festivais maiores e têm também menos público. E temos estado a ver essa realidade. E quando chegamos à Galiza, por exemplo, vemos: epá, este pessoal aqui não brinca, este pessoal não tá a permitir isto acontecer. Tem muita força, por acaso. Mas estamos a sentir também mesmo grupos de fora, internacionais, que têm mais a ver connosco, a nossa onda alternativa, cada vez vem menos a Portugal. Portugal está a apostar sempre muito em nomes muito mainstream, muito onda, digamos, pop ou hip hop, muito, muito centralizado nisto. E esperamos que seja uma onda, pode ser uma onda também que é isso, a cultura da malta jovem também tem ondas, não é? A uma altura o rock é muito forte, ou outro estilo, ou o reggae, depois calma um pouco, depois volta em força. Acho que temos esperança que volte assim uma força nos festivais mais alternativos, etc. Às vezes também tem a ver com estas ondas económicas, políticas, etc. Isto muda muito, em poucos anos pode mudar muito. E isto, temos de nos manter fortes e continuar a apoiar estruturas independentes que façam esse tipo de trabalho e que façam coisas diferentes. É por aí. Hai, vou xa acabando, hai unha temporada. Vimos aí uns informes sobre as músicas que se escoitaban a un e outro lado do Miño, do lado galego, do lado portugués, sobre todo esa conexión co norte, e víamos que había unhas diferenzas enormes, é dicir, a fronteira cada vez é menor en moitas cousas, non así en gustos musicais. Víamos que a playlist dunha rapaza do Porto non tiña nada que ver ca playlist dun rapaz de Coruña. Pensades, por exemplo, Aitor, que aí na cuestión xeracional hai moita diferenza, digamos, cos que como nós xa temos uns aniños ou digo, continúa habendo hai lugar para o ska, para o reggae, para a fusión, para esa música de rúa nos máis novos, digo, coa influencia que ten a música mainstream que comenta Francisco e no caso do Estado español, pois a cuestión latina tamén co reggaetón. A ver, eu penso que hai cabida para todo. Que pasa? Sí que hai agora un relevo xeracional moi moi forte, que tamén penso que está igual relacionado pois con todo esta onda de redes sociales que vivimos agora, que ao final o problema é que as novas xeracións igual non teñen referentes claros, sino referentes impostos. É que eu penso que un pouco aí está o problema nese relevo xeracional, que lle están impoñendo cousas e claro, é un problema. Que pasa? Realmente gracias incluso un pouco aquí en Galiza a esta corrente tradicional que está habendo, pois gracias a Tanxugueiras, este relevo de música folk, tradi, está recollendo bastante un pouco o testigo da música popular galega. E eso está moi ben. Penso que, sabes, que por aí se pode seguir mantendo bastante auxe. Que pasa? Despois todo o movimento do que ven un pouco imposto dende fora, como reggaetón ou esas músicas que tenen cero armonía, é solo ritmo e con letras incluso de dudosas de bueno, pois claro, temos un problema grave. Que pasa? Ao final bueno, un pouco está en intentar pois loitar un pouco por ese relevo xeracional, sabes? Eu non digo que se teña sempre que escoitar a mesma música ni nada, pero sí que hai un coñecemento do que xa existía, sabes? E, como digo, hai sitio para todos. Para as novas músicas ten que habelas, porque o mundo vai avanzar e non sempre vai a gustar a xente o ska e o reggae e o rock. É natural eso. Pero que pasa? Que tamén hai que coñecer un pouco de onde vimos. Entón, ese é un pouco o problema tamén das novas xeracións, que igual non conectan porque tampouco coñecen un pouco o pasado, sabes? Solo están centrados no mainstream, no que hai actualmente e xa está, sabes? E é un problema. No algoritmo. Como ves a cousa? No algoritmo. Sí. Como ves a cousa? Non a palabra. Sí, Francisco, comentabas dese mainstream, Portugal non se ve afectado, digamos, ou tan impactado polo reggaetón latino, é evidente. Sí que hai outras influencias, evidentemente o Brasil é un mercado potentísimo de 200 e pico millóns de habitantes, a música en portugués tamén, con esa influencia africana, que si quizombas, que si estes ritmos novos. Como ves a cuestión aí na xente nova, esa xente que agora pois igual non está tan pendente dese ska, dese reggae, ou tamén a música en inglés que pega moi forte en Portugal? Sim, aqui está a ter muita influência de. Sempre teve um pouco, acho que entre Portugal e Galiza, Espanha, há assim essa barreira um bocado de influência que vem de fora. Nós não recebemos aqui muita influência, assim, tanto de América Latina, é mais Brasil. O Brasil é muito forte e também países africanos tem muita influência. Isso é bom, isso está dentro daquele, digamos, da world music, mas está a vir também muito mainstream, por exemplo, do Brasil, é que nós não temos reggaeton muito forte, acho que eu saiba. Novas gerações talvez, mas tem mais funk brasileiro, funk brasileiro. Por exemplo, deve ser um pouco dentro da mesma equivalente e também. Muito projetado pelo algoritmo, tal coisa. Mas é tal coisa, faz parte. Não, também do Brasil vem muita música e cultura que vem do Brasil, porque, como disseste, é um país muito grande e é difícil de Portugal ir para o Brasil, é muito mais difícil ir de volta. Eu acho que aí é mais fácil bandas de Espanha irem para a América Latina, um pouco pela nossa experiência. Mas agora vamos ter uma tour no Brasil, finalmente conseguimos em outubro, vamos fazer uma pequena tour no Brasil, vai ser uma grande aventura, estamos muito felizes. Que boa! E é interessante também a reação ao público lá do que vem de Portugal, porque para eles está muito longe o que vem de Portugal. Para nós está muito perto o que vem do Brasil e para eles está muito longe, é interessante. E é isso, acho que é como o meu colega disse, tem que haver espaço para todas as coisas diferentes, faz parte. Estas novas gerações estão com outras músicas. Eu vejo as músicas que a minha filha ouve, ou isso não tem nada a ver do que nós ouvíamos. Não conheço os artistas, etc. Mas é isso, vai havendo ondas, depois eles também querem descobrir de onde é que vêm as coisas, etc. E cria-se essas dinâmicas, mas é preciso continuar a apoiar as coisas pequenas e alternativas, principalmente os festivais pequenos, as coisas pequenas que criam, também acabam por ter um ambiente mais familiar, mais próximo. As festas da aldeia, todas essas coisas têm uma dinâmica também, uma componente social e humana muito forte que às vezes os festivais grandes não têm. Então acho que naturalmente acaba por se gerar essa dinâmica à volta. Se por uma altura falha, depois volta, porque as pessoas também gostam dessa comunidade. Claro, unha das últimas xa é sobre, evidentemente, a conexión galaico-portuguesa, e aproveito, Aitor, para preguntarvos cal é a vosa experiencia cando actuades en Portugal. Supoño que tendemos a idealizar tamén moitas veces a cuestión, e no voso caso, que seguro que non andades con tours no Brasil ou eu que sei, en Alemanha, sí que me gustaría que matizases un pouco para os nosos ouvintes do lado do Estado español como é actuar tamén en sitios con moita cultura de rúa en moitos lugares. Evidentemente, pois seguro que seredes ben recibidos en todos, si notades algún tipo de recibimento en algunha actuación, eu que sei, por exemplo, no País Vasco ou en Cataluña, pola cuestión evidente de que igual reciben a música galega de diferente maneira. Non o sei, digo porque comentes un pouco. Pois sí, nada, mira, certo é que estivemos en Alemaña fai moitos anos. Oye, mira. En Francia e en Italia. E a verdad que foi unha flipada, Que ben. porque a xente quedaba así. Que ben, que ben. Sí, nótase un montón que a música non ten barreiras, non ten fronteiras. Notas un montón, porque da igual no que cantes, na lingua que cantes, ao final a xente vaille gustar a música e cando sales do Estado español nótalo máis, sabes? Problemática, a veces cando vas territorios pois nos que solo se fala un castelán un pouco cerrado, pois a veces hai problema. No sentido, sí, hai problema. Sí, hai Pasouvos. problema, pero non podedes tocar unha en castelán. Non. En serio, por León, por Castilla León, Asturias e territorios que, bueno, que xa sabemos aí do centro do estado, casi últimamente sempre tiñamos problema. Que digo eu, que máis che dá? Disfruta da música, porque cando escoitas música en inglés e non entendes, gústache igual. Cando escoitas música en italiano e non entendes, gústache igual, verdad? Ou incluso en coreano e te gusta igual a música. A música non entende de linguas. Eso é o que eu creo. Despois, por outra parte, nótase tamén cando hai unha mente aberta, como me refería en Alemania, Francia, Italia, en Portugal, que, o sea, en Portugal se incluso É como máis, a xente mírache como con cariño, sabes? Como en plan, estades falando unha lengua moi parecida, pero non é a nosa, pero justa igual, sabes? Entón, en Portugal a verdad que sempre tivemos un moi bons recibimentos, a xente non nos pregunta nin nos obliga a cantar en letras en portugués, é máis, gústanos a nos metelas a nós, bueno, pois por un pouco por coleguizar. Proximidade. Sí, porque realmente, bueno, é unha lingua irmá moi similar, e ao que ao final enténdena perfectamente. Entón, claro, pois sempre en Portugal para nós sempre é unha gozada, sabes, ir ali. E sei que temos que ir máis, que moitas veces quédanos lonxe e nos chaman, non podemos ir porque aínda está moi lonxe ou tal, pero bueno, nós temos a porta ao túnel xa preparado sempre pa cando nos chaman de Portugal, que vamos, encantadísimos da vida. Como é a vosa experiencia, Francisco, xa comentabas antes sobre o público, a malta galega, que é así moi festeira, cales son aí as diferencias que encontrades, como se vos acolle? Estivestes o ano pasado, penso que en Pardiñas, por exemplo, este ano ides estar os dous, tamén Mecánica, no Terra Brava aí en Lugo, non? Sim, exatamente, Terra Brava em Lugo. Nós adoramos sempre ir à Galiza, somos sempre super bem recebidos, sentimos mesmo também esse carinho que ele estava a falar. Non vos piden temas en español? Non vos piden que cantedes temas en español? Não, não pedem, por acaso também não. Acho que aliás, pedem sempre para falar em português e têm muito carinho pela música em português e pela. Eu acho que é uma relação muito, muito, muito boa entre tanto o público como as organizações dos festivais e mesmo as pessoas na estrada, toda a gente que encontramos. Para nós é sempre um grande prazer quando nos ligam: "Olha, é para ir à Galiza outra vez." Uau, a malta adora. É uma terra linda, com pessoal, gente muito boa. Para nós é sempre um festival, é sempre uma alegria. E é tal coisa, nós sabemos que quando vamos lá, de certeza vai ser uma boa festa. Então, isso é para nós é logo, está garantido. Contanos para acabar, Aitor, algunha anécdota que teñades de algún concerto, algunha cousa que vos pasara que dixestes: "Isto só nos pode pasar a nós". Pois, a ver, hubo un festival aí que fomos, bueno, a nós vamos, pasa bueno, é un festival un pouco curioso que fomos o ano pasado ali en Matadeón de los Oteros, unha pequena vila de León. da fronteira, León, eso é. Que bueno, que fan unha festa moi curiosa que aparte, bueno, tocan as bandas bueno, de aos grupos o que teña o cartaz do festival e cando remata o festival pasean un coche arrastrado dun tractor e se poñen a darlle golpes para reventar o coche. Sí, é unha pasada. O sea, no, depende de como vexas, sabes? Pero parece ser que ali é o que fan sempre. E, sabes, en plan, xa é un coche deste artalao, entón pasea un tractor e a xente ten bates e cousas así, e sacan adrenalina toda. Desestresar. Sí. Bueno, anécdotas así que te vas atopando por aí polo mundo, sabes? De que, bueno, vas dicindo: "Madre mía", pero animaladas que hai así. E vos, Francisco, que vos pasou nestes 20 anos que digades non se nos vai esquecer nunca máis? Epá, não me estou a lembrar agora nada assim específico, mas cada viagem é uma aventura, há sempre qualquer coisa. Epá, não me estou a lembrar assim de nada, mas já tivemos experiências assim muito fortes. Já fomos à China, já passámos grandes aventuras nos Balcãs também, no Brasil, Alemanha, Bélgica. É sempre, cada sítio tem a sua coisa especial. E é sempre uma aventura, é verdade. E também sempre com aquele espírito de sobreviver um pouco, noites sem dormir, muitos copos com amigos novos e antigos e muitos quilómetros, faz parte dessa vida. Moi ben, pois contanos finalmente, Aitor, un pouco onde contactar con Mecánica e un pouco pois iso, cales son os vosos proxectos a medio e longo prazo. A forma de contacto non entendín o como contactar. Quero dicir, un pouco que fagas publicidade, como chegar a Mecánica. Ah, bueno, nada. Sí, pues ahora hoxe todo redes sociais, Redes. Instagram e Facebook, bueno, Facebook xa é para vellos, pero sí, por Instagram estamos en contacto con todo o mundo, máis nas nosa línea telefónica tamén, sin problema, e por aí sempre podemos falar. E a proxectos futuros, pois nada, seguiremos traballando en novas cancións, intentaremos sacar outro disco. Que ben. Sí. Cantos levades xa? Nah, levamos solo dous. Dous. Realmente, sí. Nada, xa che digo, unha cousa cativa. Pero bueno, contentos co traballo. Ao final, sacar un disco require moito esforzo, moito tempo invertido e hoxe en día sí que é certo que é complicado que conxuntar a oito persoas e centralos nunha mesma semana, sabes? Entón nada, seguiremos traballando todo o que poidamos e a tope e avante con todo. Tendes un tema que escoitábamos aí na intro, Miña nai, que supoño que foi tamén moi emocionante, non? Moi emotivo, e cas nais de todos. Sí, a verdad que sí, foi como bueno, pois un agasallo que lle queríamos facer ás nosas nais, unha cousa bonita para elas, para ter de recordo, un videoclip así, bueno, un pouco que falaban de nós cando éramos pequenos e falaban delas como nais, de ser un músico e tal, unha reportaxe así, un video reportaxe, videoclip, non sei como un pouco encantalo, sabes? Porque realmente non é ni un videoclip ni unha reportaxe, vai todo un pouco mezclado. Por eso é un formato así bastante original e tal, e resultou, por eso saliu moi ben e tal, e ao final é un recordo pois que nos vai quedar aí de poder ver sempre as nosas nais e a verdad que moi contentos. Que A ver ben. si podemos facer outro así. Que Outra ben. cousa. Que ben. Francisco, contanos como contactar cos Cumpania, cales son así os vosos proxectos, si tendes algunha cousiña aí pendente, alén do tour polo Brasil. O contacto é nas redes sociais, hoje em dia é tal coisa, é tudo redes sociais. E estamos a trabalhar, vamos fazer agora um álbum com bandas filarmónicas aqui da nossa zona de Sintra. Então estamos a trabalhar um pouco nisso, vai ser um disco bastante diferente da nossa zona de conforto. A nossa ideia depois é também poder tocar este disco com bandas filarmónicas de outros sítios, tendo os arranjos e tudo, e chegar ao sítio, ensaiar e também dar uma força neste movimento cultural e social que são as bandas filarmónicas, que acho que na Galiza também tem muitas, não? Mas não se chama banda filarmónicas, tem outro nome na Galiza. Banda municipais. Ok, bandas municipais, exatamente. Muitos de nós viemos também dessas bandas, então existe essa ligação. E é isso. E agora temos de fazer uma música com a Mecânica. É. Aí no Terra Brava, no Terra Brava. Aí temos que Unha falar. boa colaboración. Uma colaboração, isso era muito bom. Bora fazer isso. Falamos, falamos. Que ben, que ben. Aquí no Galiportus tendendo pontes, ese é do que se trata. Aitor, a ultimísima, ides facer como o Rolling? Pódese tocar ata os 80? Isto é perdurable no tempo ou non? Bueno, como dígolle a miña muller, que me vai dicir: Non vas a estar toda a vida saltando por aí polas festas", e digo eu: "Por que non? Ata que o cuerpo aguante". É así, ata que o corpo aguante, estaremos aquí dando todo. Hecho así, hasta que xa non podamos máis. Vai ir así, e se non, pois outros proxectos tamén nos que estamos tamén varios de nós, que temos aí varias bandas e tal. E, bueno, a miña vida vai ser esa. Ata que, sabes, ata que non poida e teña que traballar pois de outra cousa e sin problema, vamos, pero a miña meta é isa. Francisco, 20 anos máis para os Cumpania? Vamos ver. Era boa, era boa. Vamos ver. Mais 30, vai. Mais 30. Pessoal com 100 anos já ali. Oh, pessoal! A ver. Que ben. Pois aí queda, aí fica a vosa colaboración. Un abrazo moi grande, unha aperta aos dous. Graciñas, obrigadísimo por atender o Galiportus e que vaya o verán tan ben como a festa que propoñedes. Ata sempre. Moi ben, graciñas, obrigado. Obrigado. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Cuac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast.gmail.com. Pois charla fantástica que tivemos con Aitor dos Mecánica Rolling Band e con Francisco dos Compañía Algazarra. Espero que disfrutarades moito da conversa tanto como a nós. Hoxe marchamos, vamos embora cun tema duplo polo lado da mecánica con Maruxaina e cos Compañía tamén, o que faz falta. Graciñas, obrigado, ata a próxima, a disfrutar. Quando acordes a topa da janela, o que faz falta? Quando o pão que comes sabe a merda, o que faz falta? O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta? O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta? O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta? O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta? Quando nunca a noite foi dormida, o que faz falta? Quando a raiva nunca foi vencida, o que faz falta? O que faz falta é animar a malta, o que faz falta? O que faz falta é acordar a malta, o que faz falta? O que faz falta é animar a malta, o que faz falta? O que faz falta é acordar a malta, o que faz falta? Quando nunca a infância teve infância, o que faz falta? Quando sabes que vai haver dança, o que faz falta? O que faz falta é animar a malta, o que faz falta? O que faz falta é empurrar a malta, o que faz falta? O que faz falta é animar a malta, o que faz falta? O que faz falta é empurrar a malta, o que faz falta? Quando um cão te morde a canela, o que faz falta? Quando à esquina há sempre uma cabeça, o que faz falta? O que faz falta é animar a malta, o que faz falta? O que faz falta é empurrar a malta, o que faz falta? O que faz falta é animar a malta, o que faz falta? O que faz falta é empurrar a malta, o que faz falta? Quando um homem dorme na valeta, o que faz falta? Quando dizem que isto é tudo treta, o que faz falta? O que faz falta é agitar a malta, o que faz falta? O que faz falta é libertar a malta, o que faz falta? O que faz falta é agitar a malta, o que faz falta? O que faz falta é dar poder à malta, o que faz falta? E o que faz falta é avisar a malta, e o que faz falta? O que faz falta é dar poder à malta, o que faz falta? O que faz falta é